estamos aquí invitados polo Consello de Contas falando da Lei de Bases da Réxime Local, que do ano, pois, fai 40 anos desa lei, do ano 85, se non lembro mal. Estamos falando de unha lei de fai moitísimos anos na que Galicia, dende logo, non é o mesmo, as administracións locais non somos o mesmo. Europa supuxo cambios moi importantes de cesión de soberanía, de cesión de competencias, e dende logo as administracións locais non somos as mesmas. Se nos vamos por un momento a asignación de competencias que establece a lei de bases, pois dende logo esas propias competencias non teñen nada que ver co que se está prestando hoxe en día por parte dos concellos. A xestión dos residuos non é a mesma que fai 40 anos, a xestión da auga non é a mesma que fai 40 anos, e dende logo eso, pois o decía o presidente da Deputación, que supón pois unha necesidade de modificar a financiación. Parece que os alcaldes e alcaldesas, os concellos sempre estamos pedindo, pero é necesario. Non pode haber este debate de competencias, de delimitación de competencias, incluso dunha nova lei da administración local de Galicia, que falaba eu co director xeral da administración local, cando teñamos a oportunidade de coñecela, seguro que vamos a poder opinar, pero non ten sentido falar de competencias se non se fala de financiación. Estamos sentados nunha mesa, o sabe, a Xunta de Galicia falando de competencias dende fai moito tempo. É necesario empezar a chegar a acordos, pero tamén é moi importante empezar a chegar a acordos de financiación. Fai un momentiño se estaba falando da capacidade que temos as administracións locais de xestionar ou de decidir sobre os nosos propios tributos, pero neste caso a Constitución é moi clariña para todos, é que os concellos nos financiamos cos nosos propios ingresos a través principalmente dos impostos, pero tamén das transferencias que estamos recibindo das comunidades autónomas e do Estado español. E a realidade é que, se vamos aos datos das entregas a conta por parte do Estado con respecto a Galicia, vemos que dende logo non é proporcional. A reforma do modelo de financiamento autonómico do ano 2010 non veo acompañado do necesaria reforma do financiamento local. Eso nos leva, por exemplo, que as entregas a conta de un total de 11.816 millóns, pois a Xunta reciba 10.337 millóns do Estado, que supón 87,81, os concellos 852 millóns, o que supón somente un 7,22%, e as deputacións 586 millóns, que é un 4,97%. Ben, dende logo, eso non é proporcional. A Federación tamén defende que Galicia ten que recibir, pois, en base tamén ás nosas propias particularidades, como a dispersión, a cantidad de núcleos que tenemos, o noso envellecemento. Pero a realidade, como decía, é que temos pois unha tendencia a estar infrafinanciados as administracións locais, e que está sendo especialmente difícil para as administracións locais, que falábamos fai un momento das esas competencias impropias. Non, decían os meus compañeiros, é certo que non é axeitado mellor falar de competencias impropias, porque o que non é da nosa competencia é da nosa incumbencia, pero algo que está supoñendo unhas dificultades moi importantes para os concellos, pois é a asignación de competencias a través de leyes sectoriais por parte do Estado e Xunta de Galicia. Tamén decía o presidente da Deputación de Lugo, raramente veñen acompañadas dun estudio económico-financiero para ver si é sostible prestalas e quen ten que presentar. Vou entrar nunha proposta que neste caso fixo José Antonio fai un momento, que da financiación das administracións locais con respecto a, pois, a realidade hoxe en día de si os concellos están facendo o esforzo fiscal que lles corresponde. Eu podo poñer o exemplo do meu concello, o Concello Vila García, que é un concello que, pois, fai pouco se fixo, falamos do principal imposto do que se nutren os concellos como o imposto de bens inmobles, se fixo o traballo dunha revisión catastral fai tempo, rematou o ano pasado esa revisión catastral, non temos o tipo impositivo máis baixo, e a realidade é que a diferencia, falado con moitos alcaldes e alcaldesas, eu levo xa 11 anos, fai 11 anos tiñamos dificultades para realizar as inversións, agora temos dificultades para o noso gasto corrente. Eu creo que en boa parte é pola asunción de competencias sin vir acompañadas da financiación correspondente.
non sería o presidente da FEGAN se non falara do SAF. Pero algo que máis preocupa a todos os concellos de Galicia é que a lei de dependencia establece que ten que ser financiada claramente por Estado e Xunta de Galicia. E a realidade é que a administración que máis cartos está poñendo en riba da mesa somos as administracións locais. Dende o último pacto local asinado, pois podemos falar de, no ano 2007, Lei de Emergencias de Galicia, Lei de Prevención e Defensa contra Incendios. Ano 2008, Lei de Servicios Sociais de Galicia. Lei de 2010, Lei de Comercio Interior de Galicia e de Augas de Galicia. 11 de Turismo de Galicia. 2012, Lei de Vivienda de Galicia e Lei de Deporte de Galicia. E 2013, Lei de Estradas de Galicia. Podría decir que todas esas leis sectoriais impuxeron obrigas aos concellos sen vir acompañadas da financiación necesaria para poder prestala. Esa é a realidade da planta municipal, é necesario remover cousas. Estamos sentados, como decía fai un momento, nunha mesa de competencias coa Xunta. Moi necesario avanzar nesas competencias. Algunas seguro que van a exceder do que se pode decidir ali, pero podemos ser pioneiros en Galicia. Sabemos que Xunta de Galicia e Concellos non podemos tomar decisión con respecto á educación, por exemplo, porque é unha lei estatal, pero non ten ningún sentido que os concellos estemos invirtiendo todos os anos e cartos en mantemento dos colexios cando non temos competencias en materia de educación, que estemos despois discutindo dúas administracións se isto é mantemento ou isto é inversión. Será necesario facer reformas legislativas. É necesario tamén, por exemplo, ter un estatuto específico para os municipios de menor poboación, como poden ter outras comunidades autónomas como ten Cataluña.